Unha vintena de aldeas a escuras durante horas por elas, as cegoñas que construen os seus niños nas infraestructuras eléctricas. Jaime, horas e horas, algúns días, non sen luz, polos cortes que hai. Pois casi 12 horas a última vez. Se faltou desde a 1 da tarde máis ou menos hasta as 12 ou 1 da madrugada. E cal é o problema? Que está detrás deses cortes? Parece ser que son esas cigoñas que fixeron un nido, e claro, moi grande, e parece que hai conexións, e bueno, viñeron os da compañía eléctrica, e subiron polo ferro eso, estiveron recortando para que non houbera conexións. Para que non toquen os cables, digamos, Eu non? penso que é iso, sí. Porque desde aquela non volveu a faltar. Tamén viñeron colocar unhas estructuras, non? Xusto encima do tendido eléctrico. Efectivamente, porque xa habían posto tamén aí uns garabullos e tal para facer nidos, entonces colocaron esas historias porque parece ser que aí pois xa non lles impide facer o nido. Toña, cantas aldeas estades afectados por estes cortes? Pois estábamos Roiriz, Coira, aí o Outeiro do Raca, pero que, filla, empezabas a comer e xa se marchaba a luz. A parte, a golpes, porque facía tron, a televisión e todo. Que non é dicir, bueno, pois marcha unha hora, non. É que levamos 3 semanas. 3 semanas sin luz. E iso non podemos. Chamas a Fenosa e contéstache e díteche, bueno, se non pagamos a luz, pois cortamos a luz. A ver, que queren? Quedarnos sin luz como antiguamente? Eso sí que non pode ser. Celsa, no teu caso, que problemas che acarreou este corte de luz? Por mira, é que temos a miña sogra, resulta que había que temos que ter unha máquina de oxígeno, e claro, a máquina de oxígeno non desarrela, porque traemos unha bombona e xa está, pero temos que lle pôr tamén anulador deses. E iso todo vai conectado á electricidade. Claro, iso todo fai falta corriente. E ela necesita, como faz coa xente maior? E os nenos pequenos, eu temos unha que ten un bebé, e tamén comprar o candil para poderlle facer a beber a un neno. E se non a coa sogra, que lle tiña que cantar un poquinho leite na cociña, se tiña gas. Se non ter gas, pasa o neno sen comer. Era moito tempo. Despois chamabas e dicíanche, noz, en 4 horas hai luz. Mentira. Despois con neveras, congeladores e todo tamén se estropean. Que non lle botamos as culpas ás cigüeñas, pero que recubran os cables. Este ano tíoselle por vida a señorita aquela e puxos ali, pois fastidiounos a luz. O Concello de Allariz confírmanos que falou tamén coa empresa distribuidora para pedirlle medidas, que adopten medidas para garantir un servizo estable para os veciños, pero tamén no caso de haber fallas como nos últimos días, atopar unha solución definitiva que tamén garanta a protección da fauna.